Hoxe, como os señores non están, que pasan o día fora, o servizo, Rita e Sara, ímonos colar, xa veredes donde, xa veredes. O que máis nos gusta é traballar na cociña, cos de abaixo. Isto é arriba e abaixo, pois cos de abaixo. Os señores son así como un pouco eles serios, rancios. Sí. E nós ali na cociña pasamos bom. Deixar Santalla para estar aquí con esta xente, pois mal. O que pasa que quero unha vida mellor para o meu fillo e para o meu sogro, entón, onde hai traballo é aquí, intento adaptarme. Sara chegou a esta casa e que eu levaba aquí moito tempo traballando, entón tiña medo a que ela me quitara un poquinho a miña posición. Entón eu non a recibín cos brazos abertos, digámoslo así. Ela está enamoradísima de Nino e a min Nino non me interesa o máis mínimo. No, entón problemas, o sea, a nivel persoal... Nino é... Sí, eu teño unha relación un pouco tormentosa con Nino. Digámoslo así, eu son moi pasional. É pasional, carai, o que se escoita tras as paredes. Non durme, bueno, non durme nesta casa ninguén. Tampouco é para tanto, que va. Non, pero... Oxe, porque non están. Claro. Que saíron fora o fin de semana. Oxe, non se enteran, pero... A señora parece que en min atopou unha medio, non sei, mascota. A señora non se sabe moi ben. De que peco sea. Sí, eu non a teño aínda... E mira que levo anos traballando aquí. Ten unha doble cara esta muller. Eu creo. Vai así como de amable, coas amigas e tal, pero ten unha... Aí esconde algo, seguro. Quen casará? Ai, quen vai casar? Rita, ti sabes algo? Non teño nin idea. É que nesta casa temos unhas cantas casadeiras. Que bonito vestido, Marisiña. Que bonito. Marisiña con Tomaso. Ti con Nino calquera día tamén. Sí, vamos, eu con Nino teño unha relación... A señorita Mónica. Claudia. A señorita Mónica nin de broma. Non, Claudia non. Claudia é imposible. Pode ser. É precioso, É moi chulo. E se hai unha boda na casa? Que ben, organizala. Non. Non, moitos invitados que atender. Ai, Sara, que creo que ven alguén. Esta é unha xentiña que acaba de chegar da aldea. Comprendes? E de algunha maneira, claro, hai cousas que lles chaman moitísimo a atención. Os meus sofás, que saen no ola, e claro, eles teñen que... Eu agradezoche moito que mo digas, pero por esta vez non vou tomar represalias. Voume portar ben.